Non hai data do ano que se libre dos roubos, e tampouco lugar seguro se os amigos do alleo queren actuar. Sábeno ben nos supermercados que por moito que tenten blindarse contra as perdas, nunca chegan a evitalas de todo. Mesmo hai unha listaxe que cada ano se vai actualizando con aqueles produtos que desaparecen como por arte de maxia dos estantes. O aceite segue estando na parte de arriba do ranking, e malia que moderou o prezo e xa non se ven garrafas con alarmas e cadeas, os ladróns téñeno no seu punto de mira. Continúan coas conservas, os embutidos, os queixos, viños e licores. Ningún produto de primeira necesidade, pero que a todo mundo lle gusta gozar. Alcohol ou conservas ou botellas de aceite. Van andando, collen, fan así. Tamén se rouban fragancias e colonias, aínda que se poñan baixo chave. As colonias caras. Eso atacanlle, porque unha colonia cara venden a mitad de precio, están ganando moitos cartos. E curiosamente, por primeira vez nesa lista aparecen os produtos de cuidado das mascotas. Pero como fan para enganar a seguridade? Vixían as cámaras, o persoal, e acaban escondendo o seu botín en lugares insospeitados. Un carriño de bebé, un refaixo onde cabe case de todo. E se son descubertos e non lles amola a vergoña, saben que pouco máis lles pode pasar. É máis violento para nós dicirlo que para eles facelo. Tamén están os que o fan sen esconderse con todo o descaro do mundo. Así foi un dos últimos roubos na libraría Arenas da Coruña. Un home entra preguntando se ese era o último libro de Isabel Pantoja. A libreira dille que non, que é de Isabel Allende. A resposta foi, vale, pois levo. E marchou con el sen mediar palabra, deixando atónita a dependenta. E logo están os chamados oportunistas, os que ven o momento exacto de descoido para roubar. Non importa o que, un bolso, un teléfono, non toman moitos riscos e actúan coa impunidade de verse sós fronte ao seu botín. E aquí, como dicimos, válelles calquera cousa.